que mágoa máis grande me dá que todas as persoas que están nas súas casas non poden disfrutar deste olor que estamos disfrutando agora. Moi boas, Fernando, técnico de turismo de Parada de Sil. Aquí, no corazón da Ribeira Sacra. Estamos no único museo de chocolate de toda Galicia. De toda Galicia, En sabes? Teimende. Tantas chocolaterías como hubo na costa ou no interior, é solamente este museo, Casa do Chocolate, colección museográfica. Ten que ser xusto en plena Ribeira Sacra, aí estamos. Aí estamos, acompañando as castañas e o viño. Isto é toda unha xoia, Pois sí, aquí están as máquinas que casi durante 100 anos estiveron facendo chocolate. Pero claro, vens aquí, moi antigas, son auténticas xoias, pero realmente estiveron en funcionamento ata non fai moito, non? Ata case ao finales dos anos 90, con que a familia Casares decidiu que non querían seguir facendo chocolate porque entraron os sucedáneos, unhas competencias que non deixaban un marxen de beneficio para os artesáns chocolateiros que vendían unha calidade boa de chocolate. Estas máquinas, o que quera mostrar a todo o mundo é que aínda funcionan. Eu, por exemplo, antes gustoume moito aquí a descascadora, porque claro, aquí está a cascarilla que foi moi importante en épocas antigas, verdade? Sí, tanto que cascalleiros son os de Coruña. É correcto. E a cascarilla se utilizaba, sobre todo nas posguerras, para facer unha infusión de chocolate para que os nenos máis pobres poderán tomar algo de chocolate. É furrula, ben, Furrula. E claro, todo isto para chegar ao que era o produto final aquí en Industrias Casares, o chocolate Caldelas, non? Que é este que temos aquí, este produto final. Esta é a tableta actual de Casa do Chocolate e, se te fixas, é unha tableta gorda que utilizaban. Isto é moi chamativo porque a xente maior trae moita lembranza de cando eran pequenos, con un pouco de broa e con un pedaciño dunha onza deste chocolate, xa merendaban. Entón, agora volver a ver unha tableta de medio kilo, volven a recordar aqueles tempos. Seguro que se emocionan moitísimo, non? Claro, esa emoción de aquela infancia que tiveron eles con este chocolate, que era o doce que tiñan. Pois eu quen penso que tamén se pode emocionar moito, e máis nun día como hoxe, o Día Mundial do Chocolate, son Loli e Rosa. Vide, por favor. Moi boas, que tal? Hola, moi ben. E claro, para que todo o mundo vos coñeza, vos criastes vos aquí, na fábrica de chocolate. Sí. Como na película. Exactamente. Aquí nacemos, aquí nos criamos, aquí medramos, aquí todo, ¿no? Participando na fabricación. Cal é o primeiro recordo que tedes do chocolate? O cheiro, máis que nada, porque, bueno, queda moi grabado na cabeza o cheiro a chocolate, ya cando se estaba facendo era un arrecendo increíble. E a día de hoxe ver estas máquinas que traballaban os vosos pais, que sentides, que aparte acordades vos disso? É moita emoción, polo menos que non morra o legado dos nosos pais, non? É dicir, o traballo que levaron e todo eso, pois que perdure no tempo e sobre todo para as novas xeracións que veñen, que vexan como era un chocolate artesán, non? Pois eu, claro, o que teño que facer é no Museo do Chocolate probar o chocolate, digo eu, así que como a televisión é maxia, máxicamente aquí temos 3 tazas de chocolate, así que bon proveito. Imos a ver que tal está. Acompañado dunha galleta de chocolate con nome Día do Chocolate, que é o día precisamente de hoxe. Compañeros, igual non o credes, igual non o crede toda Galicia, pero é que está boísimo. Está boísimo. Moi rico.